O Grupo Provincial do Partido Popular continúa a analizar os datos reprobables que resultan do estudo das bases que regulan o plan de emprego da Deputación de Lugo. Segundo os populares, a comarca de Chantada queda excluída do novo plan. Os tres concellos suman un total de 14.536 habitantes, dos cales están en paro 951. E ningún destes desempregados poderá optar ao plan presentado pola Deputación. O Grupo Provincial do Partido Popular reivindicou a igualdade de dereito de oportunidades entre os parados dos diferentes municipios e exixiu un plan que non discrimine os parados froito duns criterios cos que se procura meramente obter beneficios persoais e políticos. Poñen de exemplo que nas comarcas de Chantada e a Ulloa só o concello de Monterroso, onde goberna o Partido Socialista, poderá optar ao novo plan de emprego. Dende o Partido Popular criticaron que o bipartito da Deputación de Lugo estea a crear cidadáns de primeira e de segunda, en función do municipio de residencia.